Pontevedra aposta polo impulso da economía circular. Este sábado celébrase a primeira edición de o feirón PO2, co lema o que non se tira e o que menos contamina. Unha das cuestións clave xa non é solamente a reciclaxe e pechar eses ciclos máis coñecidos, senón que xerar menos recursos, non tirar produtos que aínda valen é unha forma potente non de crear hábitos colectivos que lle den un cambio á industria e que lle den un cambio aos sistemas productivos. O feirón PO2 busca promover este cambio de hábitos e o tempo apoiar as iniciativas que apostan por esta filosofía. Na Rúa Virxe do Camiño estarán co seu stand negocios dedicados á reparación de electrodomésticos, a dar unha segunda vida a diferentes materiais en forma de bolsas e mochilas ou a venda e produción de roupa de segunda man. É o caso de Culebre Estudio, un comercio pontevedrés que aposta tamén polo upcycling. Unha das cousas que nos facemos é ter unha prenda, especialmente bolsos, cazadoras vaqueras, todo tipo de prendas, pero sobre todo iso, pintadas a man, ou reutilizar tamén o que son os tecidos para facer outras cousas, cambiar a estructura, unha cousa que empezamos por supervivencia, porque, bueno, dentro do residuo textil tes que reutilizar todo. Ademais dos postos dos comercios, haberá tamén obradoiros para diferentes públicos. Faránse bolsas de tea, instrumentos musicais de refugallo e xabróns. Faremos un sabón de fregar louza ou de fregar roupa a partir deso, do aceite reciclado. E logo a facer un panenos que con glicerina, que é un sabón libre de tóxicos, con moldes reciclados, pois de yogures ou, bueno, algún tipo de molde reciclado e logo con cáscaras de froita deshidratada, non? Para darlle aroma e color. O feirón PO2 desenvolverás entre as 11 da mañá e as 3 da tarde do sábado. Tamén haberá música a cargo de Cora Velasco e DJ Malaguita.